A pesar de que o Concello de Ribeira leva investido nos últimos anos e dende a súa construción máis dun millón de euros, vemos que esta instalación segue esmorecendo e cada día se deteriora aínda máis. Esta é a tónica xeral dun goberno local completamente esgotado, non? Sen ideas e sen capacidade para resolver os problemas do día a día que sofren os veciños e veciñas de Ribeira. Pero que ademais, o que é peor de todo, é que está consumindo recursos públicos en instalacións como esta que están completamente abandonadas, que son un foco de lixo, de suciedade e tamén agora de consumo de cartos públicos, porque o único que vamos ter que facer é quitar toda esta auga de aquí e investir aínda moitos máis cartos dos que eran necesarios para rehabilitar unha infraestrutura que debería ser básica para a mocidade do Concello de Ribeira. Ante esta situación, dende o Bloque Nacionalista Galego exíxenlle ao alcalde un plan de mantemento dos edificios e equipamentos públicos xa construídos, en lugar de investir máis diñeiro en novas infraestruturas, moitas delas innecesarias. Vemos que o seu plan de futuro é seguir incrementando a cantidade de edificios públicos que hai no noso concello. Estamos construindo un auditorio que pasou de 2,5 millóns de euros e xa vai nos 4,4 sen o equipamento necesario para o seu funcionamento. Vemos un goberno local que vai a facer un novo Museo do Mar, o cuarto da Barbanza, con medio millón de euros, mentre as infraestructuras que xa están construídas, como é esta Casa da Xuventude, esmorecen, vemos que se inundan e son focos de lixo que ninguén atende.